que temos demostrado que esta crise non foi xestionada como as anteriores. Temos demostrado que, aínda que mm, caiu 11 puntos o PIB, decidimos facer algo forte no Ministerio de Traballo e que íbamos a protexer ao tecido productivo, e dicir, as empresas do noso país e os traballadores e as traballadoras do noso país. E, ademais, nos dicían que me iba a cargar o Estado que iba, aquelo iba a ser imposible. Pois creo que temos amosado que salvamos a 550.000 empresas, que salvamos 3.600.000 traballadores e traballadoras e hoxe vou dar o dato, ainda que vimos facer público o LUNS, non soamente protexemos aos traballadores e as traballadoras e que xestionamos mellor e o, imos dalo o LUNS e Albino, o SEPE por primeira vez, ten hoxe superávit fiscal por enriba dos 4.800 millóns de euros. É dicir, que non solamente salvamos ao tecido productivo galego e español e aos traballadores e as traballadoras, non que xestionamos mellor que estes que están suxeitos a un modelo de abducción neoliberal.